Muy buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos una vez más a Galicia Opina. Permítanme que les presente a los invitados que nos acompañan este jueves. Está con nosotros el señor Daniel Varela, representante del Partido Popular, es diputado en la Cámara Autonómica y ha sido durante muchísimos años también eurodiputado. Bienvenido, buenas noches. Buenas noches. Nos acompaña también con nosotros en representación del Partido Socialista de Galicia, ex conselleira Carmen Gallego, de la legislatura anterior, y actualmente entiendo que es portavoz de Medio Ambiente del Partido Socialista. Está con nosotros también en nombre del Bloque Nacionalista Galego, su viceportavoz y miembro de su Ejecutiva Nacional, Ana Pontón. Buenas noches. Muy buenas noches. Bienvenida. Y también está con nosotros Teresa Vilas, estudiante de cuarto curso, del último curso de periodismo en la Facultad de Periodismo de Santiago de Compostela. Bienvenida, Teresa. Hola, que va noches. de todas, como la vez anterior, va a hacer sus preguntas también a nuestros invitados. Como cada jueves, el debate de esta noche abordará tres temas centrales de la actualidad gallega, pero como no, también tendremos ocasión de valorar la última hora de esa tragedia que se producía ayer en Lorca. La polémica sobre la oportunidad de una fusión de municipios cobra toda su vigencia con las elecciones del próximo 22 de mayo y en medio de una crisis económica que golpea duramente a las arcas municipales. Nuestros vecinos europeos llevan décadas realizando este ajuste, pero en España el tema promete aún un largo recorrido. Por el momento habrá que elegir 315 alcaldes y no siempre gobernará quien haya ganado las elecciones. Como en cada convocatoria electoral surge el debate: ¿debe gobernar la lista más votada o los pactos electorales respetan de igual manera la voluntad popular? No ha habido grandes desfiles, ni siquiera grandes declaraciones o discursos. Lo cierto es que este lunes se celebró el Día de Europa. La Unión no vive sus mejores momentos, un posible segundo rescate a Grecia y la precaria situación de Portugal e Irlanda hacen temer un nuevo contagio de España y pone en peligro la cohesión de la zona euro. El debate pues no es nuevo, nuestros vecinos europeos llevan ya años reduciendo el número de municipios, los últimos los griegos, que suprimieron nada menos que 679 municipios. Vemos en el siguiente informe todas las claves de este asunto. Galicia comeza a plantexarse a fusión dos seus municipios co obxectivo de reducir o gasto administrativo. A idea está de actualidade, pois unha reforma deste tipo aprobouse recentemente en Grecia mediante decreto lei. Nun intento de sanear a súa maltratada economía, o país mediterráneo forzou a fusión dos municipios que non alcanzasen os 10.000 habitantes. Pois ben, en Galicia contamos cun total de 315 municipios, dos cales 2 de cada 3 suman menos de 5.000 habitantes. Se tomásemos a reforma grega como referencia, a fusión alcanzaría o 82% dos concellos galegos. Pero polo de agora, Galicia non contempla o modelo grego. A clase política parece disposta a abordar o debate da fusión de municipios, pero non convence a fórmula do decreto. Son conscientes de estar ante un proceso complexo que pode ferir sensibilidades e xerar unha forte resistencia localista. Os municipios pequenos temerán ser absorbidos e marxinados polos grandes, un temor que podería utilizarse de forma electoralista. Por iso parece imperativa a consecución dun gran pacto político que integre todas as forzas do Parlamento. Pero o proceso será longo. Polo de agora, o presidente da Xunta xa afirmou que considera necesario abrir o debate da fusión nun intento de optimizar a prestación de servizos públicos. Dende a oposición comparten a necesidade de abrir o debate, pero cada quen ten o seu propio punto de vista. No PSDG falan dunha reforma integral da Lei de Réxime Local que integre consorcios e mancomunidades. Para o Bloque, o fundamental tamén é a mancomunación de servizos e a sustitución das deputacións por entes novos, as comarcas. Se observamos a nivel local, hai quen aposta firmemente pola fusión. É o caso de Agustín Irrisari, alcalde de Ferrol, ao que lle gustaría que os 5 municipios da ría de Ferrol, Narón, Fene, Neda e Mugardos rematasen converténdose nun só. Pero a reforma tamén conta con detractores como Xosé Ramón Gómez Besteiro, presidente da Deputación de Lugo. Para Besteiro, a fusión de municipios xeraría un forte estrés político-social que non compensaría o aforro administrativo. En todo caso, a polémica está servida e o debate da fusión de municipios de novo aberto.
Bien, hay quien cree que este debate no debe plantearse prácticamente a las puertas de unas elecciones municipales. Hay quien considera que al revés, que este es el momento más oportuno para debatir sobre este tema. Y hay muchos que opinan que ya no se trata de poder elegir, sino que realmente la situación económica es la que va a imponer por sí sola la reducción del número de municipios en Galicia. Iniciamos unha primeira ronda. Por usted, señora Gallego? Sí, bueno, boas noites, antes que nada a todos e a todas. Eu creo que os problemas económicos que efectivamente está vivindo o conxunto do municipalismo galego e o conxunto do municipalismo en toda España poden topar vías de solución na mancomunidade de servicios, buscando fórmulas que poden ser áreas metropolitanas, que poden ser mancomunidades, que poden ser consorcios. Pareceme que esa é unha boa ferramenta para aforrar recursos públicos e para utilizar os recursos públicos necesarios dunha maneira eficiente. En Galicia acaba de entrar no Parlamento o proxecto de lei da área metropolitana de Vigo, o que dende o Partido Socialista, dende logo, pensamos aportar as nosas alternativas para buscar unha área metropolitana que realmente sexa eficaz, donde non hai a duplicidade de administracións e donde se poida facer unha boa xestión dos servicios públicos que lle debemos de dar ao conxunto da cidadanía. Outros concellos de Galicia xa teñen ensaiado non áreas metropolitanas, pero sí, por exemplo, sistemas de mancomunados de servizos en canto á depuración de augas residuales ou en canto á xestión dos residuos, como pode ser a comarca mancomunidade do Barbanza. Eu creo que esa é unha primeira vía que temos que explorar entre todos e que é necesario afondar nela e buscar ese intento de xuntar entre varios concellos os servizos que hai que dar aos ciudadanos, e potenciar servizos que para nós son esenciales, como é o transporte público. A partir de aí, debatir sobre se hai que fusionar ou non concellos, bueno, eu creo que ese é un debate que efectivamente temos que ter, non só entre todos os grupos políticos, tamén contando cos concellos e cos axentes sociais e económicos, pero me parece que eu exploraría antes que nada esa outra faceta que a temos máis á man, que xa temos experiencias e ensaios e que a partir de aí sí que podemos seguir falando do resto, con calma, sin facer debate partidario, sino intentando ver que é o mellor para Galicia. Señor Varela? Sí, ¿Usted cree que hai tiempo, que vamos a tener tiempo para hacer esa reflexión, estas cousas hai que facelas con moito tempo. Esta é unha cuestión clave, fundamental de país, non é unha cousa que non se pode facer nin por un partido, nin tampouco da noite para mañán, e menos nunha campaña electoral. Eu creo que isto é unha cuestión clave. Aquí hai que facer unha nova planta. É dicir, 315 concellos son excesivos, son demasiados, sempre foron, isto dixen eu fai 20 anos xa, evidentemente agora coa crise ainda se poña máis de manifesto, non? Pero vamos, isto que hai que facer é unha nova planta en donde efectivamente as deputacións tamén e as provincias teñen que xogar un papel, había que ver cal, pero isto é unha cuestión que se resolve no tempo e na historia en séculos. Quero dicir que isto, o que temos agora non se fixo tampouco da noite para mañá. Quero dicir que non se cambia, non é que haya que estar un século para cambiarlo, quero dicir que son cousas que se fan para que queden séculos. É dicir, que é unha cuestión que non se pode facer a las bravas, sino que hai que facelo cunha palabra clave, creo que clave, que é o consenso. Isto hai que facelo cun gran acordo, con unhas mesas de negociación importantes en todo o país, non que haxa grupos interadministrativos, lóxicamente, traballando, un comité de traballo, como queramos chamar, e no propio Parlamento tamén, con tempo, para que entre todos, con consenso, se poda diseñar unha fórmula que digo que teña, que sexa duradeira no tempo. Aí hai que incluir, lóxicamente, o papel das provincias, cando falo dos séculos, e que as provincias, que está hoxe na Constitución, que o sistema que temos hoxe foi que leva séculos tamén, evidentemente, pois isto hai que... Estamos de acordo en que hai que cambiálo, estamos de acordo en que hai que reducilo, estamos de acordo en que hai que ser máis eficaz e máis eficiente, e hoxe, co tema da crise económica, aínda máis. A fórmula son variadas. Fusión, agora estamos nun debate importante en Galicia coa palabra fusión. Fusión está próximo a non absorción. Está de moda. Fusión, absorción, non. É dicir, aí hai que, efectivamente, buscar unha fórmula axeitada
para que en algúns lugares se poda dar dun xeito, en outros doutra, pero que non ten sentido baixo ningún concepto no século XXI e coa crise actual que existan 315 concellos, moitos deles con 500 habitantes ou 1000 habitantes, a cara un hai outro e todos queren ter. Eu agora que asisto, como todos supoño, as miñas compañeiras, pois a debates, a mítines, na campaña electoral, pasas dun concello a outro, un hai, pois, a mellor, pois, 1000 habitantes, é o seguinte, con un territorio grande, pero outra vez, todos queren ter un polígono industrial, todos queren ter o centro de saúde, todos queren ter. Hai que ser un pouco realistas na situación actual e hai que mancomunar, posiblemente, lógicamente, é unha fórmula boa, hai que facer, pois, hai moitas fórmulas, non? Pero o que non se pode poñer, entendo eu, é impoñer isto, non? Isto é unha cosa que hai que poñerse de acordo. Efectivamente, a FEGAN, a Federación de Municipios, tamén, posiblemente a nivel non somente de Galicia, sino incluso do propio Estado español, a través das leis básicas que temos de administración local, que a mellor hai que reformarla. Por tanto, quero dicir que é un tema tan importante, que precisa tempo e madurez e, sobre todo, consenso. Sin embargo, parece que también, además de que probablemente, seguramente, que necesita consenso, necesita urgencia, ¿no? Bueno, algunos datos de los 315 concellos que hay en Galicia, 118 no tienen recursos propios para satisfacer sus gastos corrientes, es decir, 118 necesitan de la ayuda exterior, digamos, para poder satisfacer sus gastos corrientes, ¿no? Es decir, la situación efectivamente requiere consenso, pero tal vez requiere también un poquito de prisa, ¿no? De urgencia. Bueno, eu vou a discrepar un pouco, creo que o problema non é o número. E máis, cando vemos o número de concellos que hai no Estado español, vemos que Galiza representa o 4% de todos os concellos que hai do Estado español, a pesar de que nós somos ou representamos un 6% da poboación, e hai provincias, xa non comunidades autónomas, que teñen un número moi superior aos concellos que ten Galiza. Eu centraría o problema en que a administración local necesita unha reforma. Nos creemos que a reforma máis urxente, se se fala de austeridade, debería de ser a supresión das deputacións, que creemos que non cumpren, que non teñen ningún sentido, que mesmo poderían supoñer un aforro moi importante de fondos públicos. Nos temos cálculos que falan de 400 millóns de euros ao ano e creemos que a austeridade e a racionalidade á hora de prestar servizos a xente, pois nun momento como actual, en que hai concellos, en que se fala de crear áreas metropolitanas, as deputacións son entes que non teñen ningún tipo de sentido, sobre todo cando existe un estado das autonomías, non? Xa por non falar de que a estrutura provincial que se impuxo en Galiza hai un par de séculos é unha estrutura que non ten sentido. Estamos vendo os problemas que xenera no ámbito judicial, estamos vendo como no ámbito sanitario, na xestión de servizos sanitarios, xa se ten superado esa visión provincial, porque logo a hora de prestación de servizos non é fundamental. E o outro aspecto que eu creo que é o máis urxente é a reforma do financiamento que teñen os concellos galegos, porque os concellos galegos teñen un financiamento insuficiente. Nos levamos moito tempo, e mesmo a FEGAN así o ten recollido, de que a financiación que hai a nivel de Estado discrimina a Galiza, porque hai un criterio moi importante a hora de calcular a prestación de servizos no noso país, como é a dispersión poboacional, que non ten o peso suficiente a hora de calcular a participación dos concellos no que é a financiación de ámbito estatal, e nós tamén creemos que a Xunta de Galiza debería de acometer unha reforma no ámbito da financiación que ten. Creemos que hai tributos que deberían de ser transferidos ás institucións locais. En canto a orixe desos tributos, ten moito que ver coa actividade municipal, que hai ámbitos que se poderían modificar, como podería ser a transferencia do imposto de transmisións patrimoniais, ou nos creemos que tamén nun momento de crise como actual habría que facer un esforzo para que aquelas persoas que teñen máis tamén contribúan máis, e creemos que hai unha oportunidade reformando o que o IBI, creando un tramo superior para aqueles grandes patrimonios. Parécenos que esos son as cuestións reais, porque ao final encerellámonos nun debate sobre o número e non vamos a analizar cal é realmente o problema de base que teñen moitos concellos deste país. Bien, Teresa, tu pregunta? Sí, quería preguntarlle ao señor Varela o fío da reducción de concellos, do número de concellos, pero fixándonos máis nas zonas como poden ser as da provincia de Lugo ou de Ourense, onde a poboación está moi envellecida e os índices de natalidade son moi inferiores aos de mortalidade. Hai futuro para estas zonas?
Home, o futuro ten que habelo, non vamos a decir que non vai a futuro, ten que haber futuro, e nos, os responsables políticos, temos que estar para que haxa futuro, non? O que pasa é que, efectivamente, hai unha realidade social que vostede acaba de dicir, que, efectivamente, implica que a planificación que se teña que facer sexa diferente a que hai. É dicir, o que é evidente, vostede decía antes a moderadora, é que hai tempo, é que estamos agora, isto tiñase que ter feito mellor, pois fai un tempo, pero agora é que é ineludible, é dicir, agora hai que facela, pero por estas cuestións sociais e por unha cuestión económica, porque es que ni siquiera teñen ingresos, e aí tamén Ana Pontón fala do asunto dos ingresos e do tema financiero, que é fundamental e que é clave, porque agora non teñen recursos nin para pagar posiblemente os seus gastos correntes ou os seus propios funcionarios, están asumindo funcións que non lle corresponden e son de outras administracións. Por lo tanto, todo isto ten futuro, pero hai que plantear esta cuestión moi seriamente, moi seriamente. Eu creo, eu digo, para decir unha cosa aquí, creo que este tema é moito máis importante e moito máis transcendente que a reforma do Estatuto de Autonomía, para min. Tamén ten que ver con iso. Sí, ten moito que ver, por eso non, pero por eso digo, poderíamos suprimir as deputacións a través da reforma do Estatuto. Por eso digo, ten que ver, pero entonces poderíamos concentrarnos na reforma do Estatuto nesta cuestión, fundamentalmente, porque non é só unha cuestión estatutaria, é unha cuestión constitucional, tamén constitucional, por tanto, non é só do ámbito galego. Non entendo moi ben por que se quere contrapoñer unha cousa con outra. Eu non quero contrapoñela, pero quero dicir que pensar cal debe de ser o plantexamento das administracións locais. En Galicia, vamos a circunscribirnos a nosa comunidade autónoma, non? É dicir, estes concellos que vostede fala, con unha poboación envellecida, sin recursos económicos para facelo, con unha crisis das deputacións, porque vamos a chamar que é unha crisis, evidentemente, aquí non houbo un cambio a través da historia, se foron acumulando administracións, é dicir, cando... Sí, pero o PP non as quere suprimir, non? Porque poderíamos telo feito, e o PSOE, eu creo que tamén ten dificultades. Pero que non se trata de suprimir, e máis, por exemplo, na área metropolitana de Vigo, é moi curioso que non se lle toque as competencias á Deputación de Pontevedra. Ana, é que non se trata de suprimir, se trata, dixen antes unha palabra que me parece clave. Pero no caso dos concellos, a plantexamento que estades facendo é de suprimir, non? Eu non quero estar facendo, eu non estou facendo, estou debatindo sobre que creo que é unha cuestión moi importante na que hai que incluir na reforma do Estatuto e na reforma das propias administracións, todas, e que hai que facer non un debate meramente político partidista, sino que a palabra consenso é fundamental. Antes o teño dito, se suprimen as deputacións, se hai un goberno bipartito nas eleccións democráticas galegas, se suprimen democráticamente as deputacións sen consenso con outro partido mayoritario, creo que non sería doado que viñeran outra vez outro partido que ganara as eleccións e quixera poñelas outra vez. É un tema, desde o meu punto de vista, tan serio que non se trata de decir suprímanse, sino como distribuímos ese espacio provincial, porque agora o que son, alguén di que reclaman que son importantes precisamente como concellos de concellos, para eses pequenos e medianos concellos nos que os recursos financeiros lle poden dar. Non estou facendo unha defensa das deputacións. Bueno, pues parece. Non, por eso digo. Estou facendo unha defensa da necesidade de racionalizar o sistema da planta das administracións locais, falando de Galicia. E decía que é lógico que sexa así, porque cando se crean as deputacións e as provincias non había autonomía. Bien. Ana Pontón acaba de decir, é lógico, non se pode ir sumando e sumando e sumando. Sí, eso xa mo explicaron en Dereito Administrativo hai moitos anos, pero... Hai que facer un replanteamento, non? Eu creo que non se aborda. Eu creo que a cuestión de plantexar a fusión como solución única aos problemas económicos que teñen hoxe en día os concellos é unha visión moi reducionista de cal é o problema, non? O problema que teñen os concellos hoxe en día ten moito que ver con o financiamento local, tanto por parte do Estado como por parte da Xunta de Galicia, ten moito que ver con a necesidade de que os recursos que se trasladen aos concellos teñan uns criterios obxectivos e non outro tipo de criterios, como nos está pasando hoxe en día con as fondos que a Xunta de Galicia traslada aos concellos que moitas veces non teñen nada que ver nin con a súa poboación, nin con a súa problemática, senón máis que ver ca súa cor política. Eso deberá rematarse, eso deberámos de ter regulado por lei, de xeito que os concellos recibiran en función dunha serie de parámetros e non por criterios de outro tipo. E logo, eu creo que a fusión agora non se vai a dar para arreglar os problemas da hora,
que teñen os concellos, hai que ser realista, hai que facer un debate sobre a realidade, e entón me parece que neste momento, se temos a urxencia de facer un debate sobre os problemas económicos que teñen os concellos, creo que o máis doado sería que todos e todas nós tratáramos, procuráramos de impulsar esa concertación de servicios entre os concellos para evitar sobrecustos nos servicios que lle damos aos ciudadanos. E a partir de aí, falemos todos con calma e busquemos evidentemente o acordo, non? Pero haberá que tocarlle evidentemente o Estatuto da Autonomía, a Lei de Bases de Réxime Local, unha Lei de Subvencións Públicas de Galicia para todas as institucións, entre elas os concellos, por suposto haberá que tocarlle as deputacións, que eu non dubido que no seu inicio tiveron un papel en algunhas provincias, sobre todo, por exemplo, na provincia que máis coñezo, que é a de Pontevedra, eu non dubido que tuvera un papel preponderante para axudar aos concellos pequenos, que hoxe ese papel está totalmente botado a perder, que non ten nada que ver a función da Deputación de Pontevedra hoxe con axudar aos concellos pequenos. Non me gusta interrumpirle, pero ya sé, me temía que este tema es uno de esos temas muy importantes de carácter estratégico, evidentemente, que merece, efectivamente, que merece un monográfico. Hemos tratado aquí varias veces temas muy estratégicos que merecen un monográfico, como fue el tema de la demografía, que también viene al hilo de este, ¿no? Pero bueno, tenemos más cosas. Usted hablaba de pactos, vamos entonces a esos pactos. Esta semana en Santiago de Compostela, Mariano Rajoy ofrecía sellar ante notario su compromiso de que gobierne la lista más votada. Una vez más, el debate está abierto. Estas son las claves de esta polémica. En cada período electoral, unha vez escrutados os votos, aínda non está claro quen resultou vencedor. Faltan por coñecer os pactos electorales cuxo resultado determinará finalmente quen goberna. Pero este tipo de pactos non convence a todo mundo, de feito xera un intenso debate que se recrudece en cada campaña. Debería gobernar a lista máis votada, o partido apoiado por máis cidadáns, ou resulta lexítimo que varias formacións combinen os seus proxectos, tentando satisfacer a vontades do maior número de electores. Trátase dun debate complexo, pero hai quen o ten bastante claro. É o caso do Partido Popular, que tradicionalmente adoita perder entre 28 e 40 alcaldías por mor dos pactos electorales. Tendo en conta esta realidade, non é extraño que os populares defendan que goberne a lista máis votada. O contrario, segundo expresou o presidente da Xunta, é reinterpretar nos despachos o que dixeron os cidadáns nas urnas. Para deixar clara esta opinión, os candidatos populares das 7 cidades galegas asinaron recentemente un manifesto no Obradoiro. Adquiriron o compromiso de colaborar entre eles se resultan elixidos e de deixar que goberne a lista máis votada. Pero esta ambición dos populares será difícil de alcanzar, a non ser que consigan a maioría absoluta. O PSDG e o Bloque Nacionalista ten un longo historial de colaboración. Dende 1995 teñen mantido unha alianza invariable, con maior ou menor éxito dependendo do caso concreto. De feito, nas últimas municipais repartíronse un total de 83 concellos. Con este historial, a meirande parte do electorado conta cun pacto para despois das municipais. Porén, esta seguridade xeral non está a recibir confirmación por parte dos partidos. Tanto PSDG como BNG pensan que non é o momento de discutir os pactos, senón de defender os seus proxectos concretos. Falan de respeto aos electores e da súa intención de converterse na lista máis votada. Pero esta actitude oscurantista dos partidos ten xerado un novo debate. É en verdade respetuoso cos electores esperar os resultados para anunciar os pactos, ou os cidadáns deberían saber antes das eleccións para que poden usarse os seus votos? Muy bien, pues... señor Varela, Mariano Rajoy decía que estaba dispuesto a ir ante un notario para sellar ese compromiso, ¿no? Esto, es decir, el hecho de que gobernara solo la lista más votada podría incluso poner en entredicho, por ejemplo, entre otras cosas, ¿no? Pero, por ejemplo, el pacto o la coalición, digamos, en Euskadi, por ejemplo, ¿no? ¿El Partido Popular está dispuesto a ir hasta el final en esa tesis? Bueno, yo no sé hasta dónde está dispuesto el Partido Popular en esta tesis, no lo sé. Yo lo que sí sé es que tan legítimo es que gobierne la lista más votada como que los demás democráticamente se unan para gobernar. Yo esto lo tengo claro y lo digo aquí, manifiestamente, ¿no? Por lo tanto, es legal y es legítimo que entre todos se sumen y gobiernen. Por lo tanto, ahí no voy a entrar en esa cuestión porque eso es legal y es legítimo. Cosa más dudosa es si es razonable de cara al electorado. Ese es otro tema. Quiero decir,
sobre todo en ciertas circunstancias. Es decir, las excepciones confirman las reglas, ¿no? Quiero decir, aquí, se decía ahora en el vídeo, que los ciudadanos, yo creo que los ciudadanos saben en Galicia que si el Partido Popular no tiene mayoría absoluta, pues evidentemente va a gobernar pues un bipartito. Esto se sabe porque es lo que se viene haciendo, ¿no? Por lo tanto, lo saben, no saben exactamente cuál de los dos programas de ese bipartito van a ser realmente, porque no es un mismo partido, ni es exactamente lo mismo. Por lo tanto, sí hay una cierta incertidumbre por parte del electorado a saber qué es, si no es el Partido Popular, qué es lo que va a gobernar. Por lo tanto, insisto, es legítimo, es legal, es democrático y por lo tanto hay que aceptarlo. Señora Gallego. Aceptarlo, pero no quería decir más. Ahora, digo que me parece que no es razonable y sobre todo, y quería decirlo, en ciertos casos, porque hay casos en los que se puede dar la paradoja, y los hay en Galicia, en que el Partido Popular saca, por ejemplo, 10 escaños, y entre varios grupos, no digo ya dos, entre varios grupos que sacan 2 y 2 y 2 y 1, pues gobierna el que tiene 2 o el que tiene 1. Es decir, que es evidente que en ese pueblo, en esa ciudad, en esa demarcación, hay una mayoría obvia y elemental de que el alcalde sea ese señor que tiene conjunto de una gran mayoría de personas, ¿no? Por tanto, es legítimo, es razonable que sea esa persona. Lo otro es legal, es también democrático y se puede hacer, pero la razón va por otro lado. Y hay sistemas, y por eso también se pueden poner sobre la mesa, este no es un sistema único. Hay sistemas electorales en Europa en el que esto ocurre y se produce una segunda vuelta, es decir, que aquellos que quedan en minoría no acuden a una segunda vuelta y entonces se unen, y los que votaron a distintas opciones luego se unen con una y ahí al final se enfrentan pues los más votados, ¿no? Sí, sí. Y eso podía ser una opción. Hay muchos modelos. Señora Gallego, ¿su partido está a favor de la lista máis votada? Bueno, a min causame certa perplexidade as declaracións do señor Rajoy cando ven a Galicia e dice estas cousas, non? As dice aquí, probablemente porque non pode dicilas en Canarias, como vostede mesmo dixo, tampouco pode dicilas no País Vasco, pero as dice aquí, donde o propio Partido Popular de Galicia, do señor Núñez Feijóo, pois ten pactos en concellos, pois donde non está apoiando a lista máis votada, concellos de Galicia, quero decir, Entón, polo tanto, a min pareceme que sea un discurso que pode ter un certo efecto, non digo que non, sobre o electorado do Partido Popular, mobilizador sobre o electorado do Partido Popular, pero que para nada casa coa realidade e, dende logo, para nada é ilegal que os partidos políticos, unha vez que se produce o resultado nas urnas, escollan con quen queren chegar a acordos para gobernar, non? É como, por certo, agradecemos ao señor Varela que recoñeza, porque o seu partido e o propio presidente da Xunta ten dito palabras moi gruesas sobre esta cuestión, incluso cuestionando a legalidade destes pactos, non? A min pareceme que estamos en campaña electoral e que o que temos que facer os partidos políticos, desde logo o Partido Socialista é o que fai cando nos presentamos a unhas eleccións nun pobo, en calquer concello ou na Xunta ou ao Goberno de España, nos presentamos con un proxecto para liderar ese proxecto para gobernar. Esa ten que ser a aspiración de calqueira representante político que se presenta ás eleccións. Logo, os ciudadanos falan e aí se produce a festa da democracia. E cando os ciudadanos xa falaron, pois emiten o seu veredicto, e o seu veredicto é pois a que partidos votaron máis ou menos. E pode haber un partido que sexa a lista máis votada en un concello, pero pode haber 2 ou 3 partidos que xuntos sumen moitos máis votos que ese outro partido. E, polo tanto, aí entra en xogo a lei electoral que contempla cada unha das opcións e os acordos aos que poidan chegar aos partidos políticos. Pero, en calquera caso, eu creo que agora o que temos que facer é, primeiro, os que nos presentamos ás eleccións, presentarnos para que a nosa opción sexa a que goberne, porque esa é o lexítimo, é a aspiración que debe ter un que se presenta, e logo deixar que falen os ciudadanos, porque para iso temos un proceso electoral, non? Quiero decir entonces que el Partido Socialista de Galicia le gustan las dos fórmulas. O Partido Socialista de Galicia ten ensaiado ambas as fórmulas en moitos procesos electorales, non está pechada ninguna delas, desde logo. Muy bien. El bloque nacionalista galego evidentemente ha llegado a las más altas instancias del poder autonómico gracias al modelo de pactos. Por lo tanto, me imagino que su elección sigue siendo esa, ¿no? Bueno, eu creo que todas as forzas políticas, cando nos presentamos a unha elección, e o BNG, desde logo así o fai, o que queres é ter o maior número de apoios posibles para poder levar adiante o teu programa. Logo, outra cousa é cal é a realidade. Que pasa? Que aquí creas unha ficción
que eu creo que é interesante que se reflexione sobre ela, que parece que nas eleccións, tanto autonómicas como municipais, os cidadáns elixen directamente ao alcalde ou a un presidente da Xunta. E iso é unha ficción electoral que todos e todas utilizamos en campaña porque temos unha persoa que candidatamos, pois neste caso alcalde ou alcaldesa, pero non sabemos que a elección non é directa. O que se escollen son representantes dos cidadáns, no caso dos concellos, e esos representantes son quen entre eles designan a un alcalde. Entón, o que está defendendo o Partido Popular, aparte de eu creo que con un certo cinismo político, porque o PP onde pode, pois ten pactos en Euskadi, ten pactos en Canarias, ten moitos pactos en Galiza, que eu eso sí que creo que son ilexítimos, con tránsfugas, leva tránsfugas nas súas listas electorais, que a min eso sí que me parece desvirtuar o sentido da participación política, leva nas listas alcaldes que chegaron a ser alcaldes non por ser a lista máis votada, sino porque se compraron tránsfugas durante esos procesos, durante estes últimos anos, que eu eso sí que creo que democráticamente non debería de tolerar ninguna forza política, pero bueno, en todo caso, o que se produce é que unha vez que hai un resultado electoral no que ningunha forza política ten maiorías, se busca ver se hai coincidencias que garanticen a gobernabilidade dun concello, porque un alcalde non pode gobernar sin ter unha maioría nun concello. Os pactos, evidentemente, son democráticos. Eu agradezcolle moito ao señor Varela tamén que faga ese recoñecimento, porque en moitas ocasións se ten expresado por parte de persoas do Partido Popular a consideración de algo antidemocrático. Eu nunca creo que acordar sexa antidemocrático. E máis, pareceme un valor que, en todo caso, que practicamos esa práctica política, eu creo que é un valor democrático a estender, porque chegar a acordos en moitas ocasións é beneficioso, é posible, e no fondo, detrás destas propostas, eu creo que hai unha visión clara dun problema que ten o Partido Popular, e que máis alá de independentes, que en moitas ocasións son persoas que saen das propias filas do Partido Popular, por a súa práctica política, non ten moito con que impactar, e evidentemente iso dificultalle poder chegar ao goberno. Agora ben, eu creo que é democrático que haxa pactos, creo que si hai pactos, ademais, non sempre defendemos que sexa sobre propostas programáticas que a cidadanía coñece, non son programas ocultos, e como digo, a mí o que me parece perxudicial para o sistema democrático son esos pactos que fai o Partido Popular con tránsfugas. Bien, Teresa, pues agora te toca. Sí, quería falar coa señora Gallego sobre unha cuestión de se debería figurar no programa electoral de todos os partidos que clase de pactos se farían, con que condicións políticas e con que formacións políticas, en que condicións, para que o votante saiba a que aterse e estea totalmente informado a hora de exercer o seu dereito. Eu creo que o votante é unha persona informada e, polo tanto, coñece a lei electoral e coñece todas as posibilidades que oferta a lei electoral e coñece que, en función do seu voto, a representación que acade cada un dos grupos políticos no Concello vai a ser a que sexa, e en función diso os grupos políticos terán que asegurar, como decía Ana Pontón, a gobernabilidade dese Concello. Por lo tanto, a mí pareceme que facer quimeras nos programas electorais non é nada gratificante nin para os grupos políticos nin para os electores. Eu considero os electores persoas intelixentes e me parece que saben ben o que fan cando votan, e que unhas veces nos dicen que non fixemos ben e, polo tanto, nos mandan a oposición, e outras veces nos dicen que queren que continuemos e nos mandan aos gobernos. Nese sentido, creo que para nada hai que facer esa cuestión, senón que o que hai que facer é respetalos, e unha vez que eles se pronuncian, os partidos responsablemente debemos de buscar a gobernabilidade das institucións para as que se fan as eleccións. Claro, eu sei que aquí hai un problema en Galicia con respecto ao Partido Popular, e eu, cando decía a perplexidade do señor Rajoy, o facía porque non hai moito tamén, acabase de aprobar unha modificación da lei electoral, e o Partido Popular, que agora propón isto, hai uns meses non foi capaz de propoñelo en esa modificación da lei electoral, probablemente pola incapacidade do Partido Popular de Galicia de ser capaz de chegar a máis acordos, e que efectivamente se ve só ante a imposibilidade de gobernar
acadar acordos con outros grupos para gobernar. Pero iso é un problema que me parece que ten exclusivo o Partido Popular en Galicia e que debe solventar o Partido Popular sin que veña aquí o señor Rajoy axitando unha proposta que el sabe que logo non vai a levar ás Cortes para que se faga así. Señor Varela, quería usted intervenir un minutito. Un matiz porque me parece importante neste debate do que estamos dicindo, e unha vez sentadas as bases democráticas e legais do sistema que temos, que non dubidamos, dúas cuestións breves. É certo, Diana Pontón, que aquí non se elixe o alcalde, se elixe a corporación e depois elixe o alcalde, eso é certo, pero tamén hai que ser realistas e certos, é dicir que todos os partidos levan unha cabeza de lista que é o candidato a ser alcalde. Pasa que eso, o da segunda volta xa o inviabiliza. Por eso, xa. Habría que cambiar o sistema de como se escolle. Habría que cambiarlo, pero a xente sabe si vota ese quen va a ser o alcalde porque se publicita, e, por lo tanto, votan moito as persoas, por lo tanto, eso é unha realidade que tamén compre decilo e poñelo en igualdade. E despois, a pregunta é pertinente, a que fai a nosa xornalista en práctica, as funcións, creo que é moi aceitada, porque revela si efectivamente pode haber, os pactos se poden e deben facer polo interés xeral, evidentemente non por intereses particulares, e, por tanto, facer pactos o que goberne o mellor a lista minoritaria frente a unha enorme e claramente minoritaria, a cidadanía lle choca, lle chama a atención. É dicir, este señor pero é que sempre son máis concelleiros os que gobernan. Sí, vale, correcto, non, é correcto, non, pero por eso partindo dunha base que creo que quedou clara e foi agradecida por as miñas contertulias. Sí, porque non é moi habitual no PP se recoñece. Por eso digo, por lo tanto insisto en esa práctica, é dicir, é legal, é lexítimo, é democrático, punto. Dixen antes, non parece razonable, moita xente se asusta cos políticos ou ca política de que, aínda que sexa legal, un señor que saca 10 escaños, e, por tanto, non sei cantos votos, pero casi a maioría absoluta, outros que teñen 2 se xunten e desbanquen ese señor. É legal, é democrático, é lexítimo, pero chama a atención, por lo tanto, a pregunta é pertinente de decir cal vai a gobernar se non chega a maioría absoluta, é saber, perdona, acabo, é saber se hai un pacto, que preguntaba, porque moitas veces os programas que logo se xuntan van a campaña electoral con programas distintos, incluso antagónicos. Entón, a cidadanía sí ten dereito a saber, en caso de que non goberne o Partido Popular con maioría absoluta, cales deses pactos van a funcionar e cales das cuestións que están nos seus programas antagónicas, eu quero facer isto, eu quero facer blanco, eu negro, cales desas serían a que triunfarían. Eu o que creo que chama a atención son pactos, por exemplo, como de Gondomar, con mocións de censuras contra un goberno que funcionaba perfectamente, ou MOS, onde non hai programa político e onde o único que se fai é ir con un maletín o señor Louzán a comprar tránsfugas sin ningún tipo de programa. Eso sí que creo que chama a atención e eso sí que son, creo, que as prácticas que non se deberían de dar. E, sinceramente, en todas... Non, pero é que o Partido Popular... Todas as mocións de censura que houve neste país foron patrocinadas fundamentalmente por o señor Louzán e non conocemos cal é o programa nin o acordo de goberno. Ten moito que ver, porque a min, eso que me quere decir, do que me fala de que o PP non respeta esos principios que di defender, de que goberne a lista máis votada, porque hai moitos concellos onde se puxeron sobre a mesa mocións de censura que, como digo, esconden intereses urbanísticos e espurios, intereses políticos espurios detrás dese tipo de mocións, en que non hai programas, non hai alternativas, non hai ningún tipo de medidas. Porque a mí non sentarán os televidentes, eu que conste que eu son do Partido Popular, non parecía. Eu son do Partido Popular e eu estou absolutamente en contra das prácticas que acaba de decir. Claro, pero está no PP. Quero que quede constancia, non vai a ser que o que cada outorga. Eu estou en contra desas prácticas e todas esas cuestións. Nos alegramos de que vostede este en contra. Absolutamente. Nos gustaría que nos axudase. Supoño que como eu, no Partido Popular tamén. Bueno, pero parece que o que máis manda no PP que Feijóo está a favor. Está a favor, claro. Quen avalou esas listas electorales? Quen avalou esos procesos? Bueno, é evidente. O presidente do Partido Popular de Galicia, por donde pasan as listas electorais dos 315 concellos aos que se presenta o Partido Popular, avalou a eses candidatos. Señora Gallego, estamos... Entonces vamos a enredar un debate que eu non quero enredalo. Vamos a falar de Benidorm, de la señora Pajín, entonces eso non é o tema. Por favor, estamos ya... Que súa nai foi tránsfuga, foi outro partido, este non é o debate.
Eu creo que o debate é un debate Claro, serio sabe e que pasa, razonable, señor Varela, porque que estamos en Galicia, claro, empezamos a contar no, Gondomar, Mos, Silleda... pero el partido de Pajín es tu partido, hombre, y esto no se trata de... Sí, pero yo estoy hablando, pero sinceramente, yo estoy hablando do Partido Popular de Galicia. Estoy tratar de construir, de que chegue aos ciudadanos un pouco cales son as ideas e todas estas cuestións. Creo que é o importante. Eu represento aquí o que poda representar, eu penso, eu teño liberdade de pensar, estou pensando estas cosas e as digo como as sento e como as dan. A mí ninguén me impón aquí decir nada de nada, non? Eu penso isto e, por lo tanto, creo que se pode facer, e isto que preguntaba creo que era pertinente, e tamén quero dicir, o dixen antes, que non é o único sistema. Non é que isto que sea legal electoral sexa o único sistema, se pode facer e pensar outros sistemas, de modo que as listas pequenas queden despois de marcadas nunha segunda volta. Excluídas, é o sistema de excluídas, estamos ya a quen ten menos. Excluídas polo voto dos cidadáns. Bueno, poderíamos falar do efecto que teñen os sistemas si no lo paramos, disculpadme. Sobre o tema electoral, sobre a lei electoral, para Galicia, que eso sería outro tema importante. Adjudicado, hacemos otro debate sobre la ley electoral. Tomo nota. Estamos ya en el Ecuador de nuestro programa, hacemos una pequeña pausa y volvemos enseguida, no se vayan.